Sí, a primeira parte creo que nos encontramos o que traballamos toda a semana, de que nos iba a apretar moi alto e nos iba a costar sacar o balón, entón buscamos xogar máis directo con Jorge e Pedro. Creo que non sufrimos demasiado, un rechazo aí que tuvo que parar Bruno, de resto non generaron. Segunda parte creo que estuvamos francamente ben hasta a expulsión, que non se podemos gestionar os últimos 15 minutos. Creo que tiñamos que haber sentenciado o partido moito antes, que Valencia e os defensas pararon 3 ou 4 baixo de paus. E, bueno, houve que sufrir, meteron moito valor directo despois dos últimos 15 minutos e, bueno, 0-1 e que non sabe a gloria, claro. Creo que pensamos que o campo iba a estar mellor, que o balón iba a ir máis rápido, quedábase bastante, creo que Xavi e Caneiro non estuveron todo finos que son todos os días co balón, costounos enlazar pases, pero bueno, creo que o equipo estuvo inmenso, concedeu realmente pouco e creo que seguindo así vamos estar moi ben. Nós non miramos a cuánto vamos dos rivais, simplemente vamos a ver preparar os partidos de cada domingo e intentar ganalos e intentar meter máis puntos aos rivais perseguidores. Sabemos que se estamos nesta dinámica vamos a meter colchón e, bueno, a eso estamos. Finalmente, a Copa, como afronta o Antel ese partido? Vai ser un partido pensando na Liga? Vai ser un partido pensando na Copa? No, vamos partido a partido, vamos a intentar pasar en Copa, sabemos que é un rival máis duro que nos podía tocar, tocounos, pero bueno, tampouco creo que ele este moi contento de vir a Moreira, porque saben do noso potencial, saben que Lino me conoce, eu conozco a él, vamos a intentar plantar un partido de tú a tú e vamos a ir a por eles. Espero unha Moreira a reventar, un partido grande, e vamos a demostrar que somos de preferente nos tamén.